A rianxeira forma parte da cultura galega e a partir deste venres volverá a soar con forza en Rianxo. Chegan as festas da Guadalupe e con elas troula e tradición. Unha tradición que ven marcada pola esperada procesión marítima que terá lugar no domingo. Estas festas son importantes no calendario de Rianxo, da comarca, son importantes no movimento de vida do concello. A xente planifica a súa vida, o ensino e o ritmo das empresas fanse xirar alrededor das festas da Guadalupe. Serán 8 días de festa nos que haberá actividades para todos os públicos e para os que o Executivo de Rianxo elaborou un amplo operativo de seguridade. Os festexos comezarán o vindeiro venres 13 co tradicional chupitazo. Xa no sábado, o Unión Fútbol Club será o encargado de facer o pregón, unha programación que rematará o venres 20 ao ritmo da canción máis esperada. Pois a noite esa máxica e especial que é a noite do venres na que a Praza de Castelao se ilumina coas bengalas e se entona ese segundo himno de Galicia que é a Rianxeira. Enmarcado nas festividades da Guadalupe, chega a 12ª edición do Festival Rock in Rian. É un festival que pouquiño a pouco fomos medrando e que a día de hoxe xa estamos consolidados con un montón de actividades durante todo o día para todas as familias, o sea, todo o nivel familiar. Terá lugar o sábado 14 e durante todo o día poderase gozar de pasarrúas, concertos itinerantes e pasabares. Xa pola noite comezarán os concertos de Reincidentes, Dios que te criu, Every Night, Festicultores e La Duendeneta. Tamén haberá unha cabana morada. Que é unha caravana de apoio e de información sobre a violencia de xénero, violencia nos festivales, acoso, todo tipo de violencias que pode haber dentro dun festival. Desta forma, Rianxo prepárase para dar comezo ás festas máis esperadas do ano.